Boas noites. O ex-concelleiro no Concello de Lugo e ex-presidente da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, Francisco Fernández Liñares, compareceu hoxe de novo ante a xuíza Pilar de Lara. Liñares saiu moi satisfeito, así o asegurou o seu letrado Evaristo Nogueira. O letrado engadiu que Liñares deixou claro que non hai ningún tipo de responsabilidade penal nas contratacións polas que se lle preguntou. Así, Liñares tería negado interceder para favorecer a contratación dunha persoa como asesora da Confederación Hidrográfica. No vamos a decir nada ahora. No vais a declarar. Buenos días. Vamos, ¿qué tal estás? Está bien, está bien. Al final os digo yo algo. ¿Vais a declarar? ¿Vais a declarar o no? Falamos agora do outro ex-concelleiro. José Piñeiro declarou onte tamén ante a xuíza Pilar de Lara e recoñeceu que a matrona se restaurou sin ningún control administrativo. Así o publica hoxe El Progreso. O ex-concelleiro José Piñeiro e o empresario José Luis Otero prestaron onte declaración ante a xuíza Pilar de Lara dentro da instrucción da denuncia presentada pola asociación Abre la Muralla por un suposto delito contra o patrimonio na recuperación da matrona e da Fonte dos Leóns. Sen embargo, segundo publica hoxe El Progreso, o caso parece derivar hacia outros delitos relacionados coa xestión pública e solo menos é o que semella polo carácter dos interrogatorios. De feito, José Piñeiro recoñeceu que nunca houbo ningún acordo municipal, licenza, proxecto nin proceso de adxudicación para realizar os traballos. Ao parecer, segundo dixo, todo o coordinou el. Así, segundo El Progreso, os traballos se encargaron a 3 empresas diferentes. Unha desmontou e transportou a figura, outra fixo o pedestal e outra era a encargada de realizar as réplicas dos leóns e da matrona que se poden ver na praza de Avilés. Os leóns orixinais tamén foron restaurados, pero non a matrona, que permaneceu varios anos na nave de Fundiciones Pardo. O xerente de Fundiciones Pardo, José Luis Otero, coincidiu onte con Piñeiro en sinalar o mal estado no que se atopaba a matrona. Sen embargo, foi case no único no que coincidiron na súa declaración. Piñeiro dixo que se deu o visto bo e asinou a factura de 127.000 euros presentada por Otero foi de boa fe e que entendía que eran os técnicos municipais os que supervisaban os traballos. Otero desmentiu estas afirmacións. Dixo que se reuniu máis de 10 veces con Piñeiro e outros representantes do Concello para buscar a forma de pagarlle as facturas pendentes da restauración. Nesas reunións, segundo Otero, estaría presente o alcalde de Lugo, que finalmente lle indicou que non lle podía pagar a débeda porque os técnicos municipais lle tiñan medo á xuíza e ningún quería facer o expediente. Segundo Otero, foi o propio Orozco quen lle recomendou presentar a súa reclamación por vía xudicial. Outra noticia que se coñeceu hoxe foi que axentes da Garda Civil detiveron a un veciño de Burela por un suposto delito de abuso sexual á súa fillastra menor de idade. O xulgado de primeira instancia número 1 de Viveiro decretou o seu ingreso en prisión comunicada e sen fianza. Impútalle un delito continuado de abusos sexuais a unha menor. Dende Stop Desafiuzamentos denunciaron hoxe a delicada situación de Ánxeles, unha muller con discapacidade a que a Axencia Tributaria lle ten embargada a súa conta dende que lle reclamara 6.000 euros por unha aplicación do imposto de sucesións. Dende Stop Desafiuzamentos din que esta reclamación resulta dunha aplicación errada e ilegal dese imposto e que así lle lo admitiron verbalmente os técnicos da Axencia Tributaria. Esta asociación tamén explica que, a pesares dese compromiso verbal, a Axencia Tributaria mantén o embargo, polo que hoxe presentaron un escrito pedindo o seu levantamento. O día 4 de setembro lle chega unha notificación de embargo á conta. Naquel momento únicamente había 9,73 euros, pero quedan embargados. E, claro, Ánxeles volve a caer nun estado de nerviosismo
según nos conta, caeu polas escaleiras aquel día, pois porque parece que é como un monstro facenda ante que non te podes defender. Da igual que teña razón, que non teña razón, nós estamos convencidos de que a facenda non lle queda outra, evidentemente, que anular, e incluso de palabras, se o recoñecen cando vamos a falar con eles, pero parece que a maquinaria burocrática que é absolutamente insensible e que desprecia os daños que pode causar a ANSES con este tipo de funcionamento, non? En este momento chegou a conta e había 9 e pico euros que quedaron embargados, por lo tanto que non podo dispoñer dela. En calquer momento, polo mismo motivo que foi isto, pois podía haber a pensión íntegra dos 321 euros que cobra cada mes e que o único co que conta para satisfacer todas as necesidades e podía quedar embargado. En algún momento, cando dixemos isto aos de Facenda, decían, bueno, pero se é así, se non se asusta a dereito, se non é legal o embargo, como non é neste caso, o que tedes que facer é presentar un recurso para que se levante a traba, para que levanten o embargo e poida dispoñer. Pero eu creo que esta xente o que non mostra ninguna sensibilidade en este caso é que todo isto leva tempo. É dicir, entre que che embargan a conta, che paralizan o que non podes dispoñer dos cartos e presentas o recurso e que che atenden, pasan 2 semanas. E a mellor 2 semanas de tempo ou 3 semanas de tempo para xente que ten forma de satisfacer as súas necesidades, pois pode ser un tempo corto. Para xente que necesita todo o pouco que ten para vivir, para comer, para alimentarse, é unha barbaridade. 31.000 euros ese é o custo dos danos ocasionados en 2 edificios da cidade pola queima de contenedores ocorrida durante a folga na recollida do lixo. Así o publica hoxe El Progreso. Os lumes provocados en contenedores do lixo durante a pasada folga de recollida de basura e limpeza das rúas da cidade xa ten máis consecuencias en forma de datos. 2 dos edificios afectados polas lapas sufriron danos que xa foron valorados e a taxación pericial ascende a 31.000 euros. Segundo informa o xornal El Progreso na súa edición de hoxe, as compañías aseguradoras fixéronse cargo dos costes nos 2 inmobles, pero unha delas trasladou o caso á súa asesoría xurídica para que prepare unha demanda contra o Concello de Lugo para reclamarlle o importe sufragado polos desperfectos. Segundo a propia compañía aseguradora, o goberno local é o responsable porque é o propietario dos contenedores que foron pasto das lapas. Os 2 inmobles afectados son o número 30 da Rúa Conde e o número 1 da Rúa Azalea, e en ambos casos as lapas chegaron ata o 4º piso dos inmobles, o que se traduce nuns 20 metros de altura. No que atinxe o edificio da Rúa Azalea, os gastos ascenderon a 15.000 euros, os que haberá que engadir outros 5.000 por traballos aínda pendentes. No que se refire ao edificio da Rúa Conde, todos os danos tasados ascenderon a 11.000 euros. O 9 de outubro, a Praza de Santa María acollerá unha nova edición do Festival de Música Sanfroidens. Destacan artistas como MDJ ou Dirty Honkers. Temos como representación lucense Alex Knight, un dos DJs da cidade que máis coñece tamén estes ritmos, tanto música negra como electrónica. Desde Asturias nos acompaña Truequedar, un grupo que leva xa uns 10 anos en escena, xa ten 2 discos editados e ven presentar o seu segundo disco. É un grupo que fai reggae. En representación femenina este ano temos a unha discjockey galega que se chama MDJ. Unha discjockey bastante importante nestes momentos, unha discjockey que está traballando nos mellores festivales tanto nacionales como europeos. Este ano se pudo vela no BBK de Bilbao, se pudo vela no Arenal Sound, se pudo ver no festival máis importante do mundo que é o Sonar, o sea, un artista, a parte de galega, unha pedazo de artista. Temos unha combinación tamén moi interesante dun grupo asturiano que o forma DJ Pim,
Jairo Ubiaño a la batería. Fan unha combinación aí perfecta, o seu sonido vai desde o rock, al funk, al hip hop, metal, reggae, dubstep, un poquito son los ritmos con los que suelen trabajar. Luego, como actuación estelar, digamos, este año hemos incorporado un estilo nuevo al Sanfroidán. Es un estilo que viene del este de Europa, se llama electro swing, y como la palabra dice, pues es un poco mezcla de lo que es el swing clásico de los años 20, años 30, con la música electrónica. El grupo se llama Dirty Honkers, es una formación de dos saxofonistas y un MC, un rapero. Bastante dispares también todos ellos, porque uno viene de Canadá, otro viene de Francia y el MC es israelí. Creo que va a ser una de las actuaciones más importantes de este Sanfroidán, tanto por su estilo peculiar como por la puesta de escena que tiene. Facemos agora unha pequena pausa e voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deixámonos agora coa exposición Obra Gráfica que se puido ver ata esta semana na Galería Clérigos. Boas noites. Xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. O Azca recibe este sábado o Levante no que será o seu debut na casa. Un encontro no que o técnico Javier Alves non quere que se repitan os graves erros cometidos ante o Marfil. Yo creo que al principio del partido, los primeros 10 minutos que estuvieron bien, y creo que después nos penalizaron mucho errores puntuales y errores graves
no podemos tener, y más contra un equipo como Marfil, que te penaliza mucho arriba, tiene mucho Arsenal arriba, y yo creo que fue eso, errores que debemos subsanar. Si para partidos como ese no podemos tener ese tipo de errores. Fue más a nivel de juego que mentalmente, digamos. Por un lado, también valoramos que yo creo que si no hubiera sido esos errores, digamos, puntuales, que a nivel de defensa, sobre todo esos 10 primeros minutos, estuvimos bien y lo supimos aguantar. Entonces también te quedas por un lado con buenas sensaciones de que hubo momentos del partido que supimos competir. Contra, ya digo, un muy buen equipo. Digamos que las sensaciones, pues bueno, nos hemos quedado a medio camino, ¿no? de lo que queríamos, ni un extremo ni otro. Hemos visto de lo que somos capaces como grupo a la hora de competir. Después de hecho el partido, he visto el vídeo y he hecho un análisis, pues claro, como decía Diego, hemos cometido errores muy graves que bueno, pues han hecho que no estemos siempre metidos en el partido hasta el final, errores individuales, en pases errados, en colocación. Entonces, bueno, pues eso no nos ha penalizado. Hemos tenido la mala suerte de que con 1-0 Didac hace una mano muy clara fuera del área, que era expulsión. Tampoco tuvimos suerte en ese lance porque los árbitros no lo vieron. La segunda parte, quizás ellos pues bueno, marcaron un poco más las diferencias que en la primera, y nosotros con el marcador en contra pues bueno, tuvimos mucho más problemas. Ya te digo, me quedo en el camino del medio, que bueno, pues quería venir con sensaciones positivas y podía ser con puntos. Los puntos no, las sensaciones pues más o menos son buenas. Hubo también el hándicap de Alex Diz, que al principio del partido estaba haciendo un gran partido y bueno, pues se lo sobrecargó el isquio y tuvo que bueno, hacer participaciones muy cortas. De hecho, es baja para esta semana, no podemos contar con él. Y bueno, ya te digo que más o menos contento por el tema del grupo, que creo que vinimos con buenas sensaciones y bueno, eso ya está olvidado y nos queda el siguiente partido. Tenemos muy claro lo que somos, ya lo digo siempre, y no quiero dar un mensaje recurrente, simplemente que tenemos los pies en el suelo, que somos un equipo con unas limitaciones de edad, de experiencia, de longitud de plantilla, que nos hacen pues, ser muy realistas, ¿no? Nosotros sabemos que el partido del sábado lo vamos a competir, que vamos a estar dentro del partido, que vamos a intentar pelearlo hasta el final y, sobre todo, intentar corregir errores individuales de primer partido, ¿no? La semana de entrenamiento está siendo buena. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teña moi boa noite, vemos mañá. Xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.